A oposición de Boiro tumba a proposta de orzamento do goberno local nunha sesión na que se apoiou o sector bateiro no conflito da Mexilla. A pasada noite, o Salón de Plenos de Boiro acolleu a última sesión plenaria ordinaria antes das eleccións na que se trataron 12 puntos e onde quedou patente que se está en precampaña. O pleno comezou aprobando por unanimidade varios puntos como a declaración institucional para o mantemento do xulgado de violencia de xénero do Partido Xudicial de Ribeira. O seguinte punto a tratar foi a moción socialista sobre o conflito da Mexilla e apoio ao sector bateiro que tamén contou co respaldo de toda a corporación. Eu non sei que é para a señora conselleira que non está regulado o sector bateiro. Tamén decía a señora conselleira, e poderíamos seguir, pero o debate non é máis profundo, porque creo que vamos todos a votar de acordo a esta moción, tamén decía que se teñen que entender percebeiros e bateiros, pois que nos veña a explicar ao Concello de Boiro, que outro día tamén o facía no Concello de Ribeira, que levan facendo os bateiros máis de 60 anos, máis que traballar nas pedras, recoller a mexilla ao lado dos percebeiros. É verdad que algunha vez podería haber un rifirafe, como ten calqueira no seu traballo. Todos sabemos a vinculación que ten Boiro en xeral, bueno, en Cabo de Cruz en particular, porque son dali co sector bateiro. Non hai un veciño que non teñamos un familiar traballando na batea, un amigo ou incluso nos mesmos nalgúnha etapa da nosa vida, como é o meu caso, cando aínda se sacodían as cordas á man. Este grupo que hoxe represento xa intentou buscar un entendemento alá polo pasado verán, cando nos quixemos xuntar Fernando Maiseu co representantes de todas as asociacións para intentar mediar. Tamén saiu aprobada a moción do BNG sobre medidas encaminhadas a blindar, garantir e defender os dereitos das mulleres e a igualdade real. Os desacordos comezaron no seguinte punto, no que se debateu a aprobación inicial dos orzamentos para o presente exercicio. Non entendo, sinceramente, cales son os motivos polos que non se aproban estes presupostos. E explico por qué. Este presuposto, eu entendo, e non sei se hai aquí alguén na corporación que poda opinar outra cousa, eu entendo que todos os membros da corporación querremos pagar as nóminas aos traballadores municipais, non? Durante este mes, bueno, tuvemos tamén chamadas de algún clube deportivo e de outras entidades dicindo que, bueno, que intentásemos outra vez sacar os orzamentos porque as nominativas eran importantes e canto antes estuveran a disposición destas entidades, pois mellor. A única solución para poder, bueno, atender a estas entidades e poder sacar estes proxectos adiante, pois era volver a votar o orzamento tal como estaba. E que se atopou coa negativa da oposición. Mi pregunta é, mudou, cambiou algo este punto desde a última vez que se trouxo hasta hoxe? Vostede reuneuse conmigo, co meu partido, non sei, chamoume, pode traer este punto 20.000 veces. Vale. Estos presupuestos, estes orzamentos, foron feitos unilateralmente por ustedes. Yo a ver si me contestan el segundo. Me gustaría saber dónde dejó la responsabilidad en el presupuesto del 2022, porque no vino a pleno. Si en aquel momento también la responsabilidad se borraba o allí no estaba en vigor. Eso en cuanto al presupuesto. Amenazar que no van a cobrar os empleados, van a cobrar, no se preocupe. Además ya les sosteñen claro. Eso de que viene el lobo, no. Xa non cola. Pois porque ven aquí este pleno, por pura estrategia electoralista. Faltan 15 días para que empece a campaña electoral e isto ven aquí por pura estrategia electoralista. Isto, señoras e señores, é a forma de facer política dun goberno en minoría. Eu non collín o primeiro turno de intervención, máis que nada, porque digo, bueno, pois igual teñen o apoio xa de outra forza para sacar o orzamento adiante, pero a miña sorpresa é que vexo que non, pero eles siguen RQR comismo, RQR comismo. A proposta do orzamento foi rexeitada por 7 votos a favor e 10 en contra de PP, BNG e ICE Boiro. O que se aprobou foi o seguinte punto de crédito extraordinario financiado co remanente para gastos xerais.